Aceites Abril patrocina este programa. Benvidos a Tanto Gusto, estamos hoxe, como a outras ocasións, na parroquia de Urdilde. Estamos no fogar do Selmo. A verdade, Manolo é un dos responsables desta Casa de Turismo Rural. A verdade é que mira que tedes espazos bonitos aquí no fogar do Selmo, porque así de memoria, eu penso que xa fixemos o programa como en 4 ou en 5. Sí, bueno, a verdade, claro, a casa ten moitos currunchos Fixémolo no comedor. acolledores, digamos, Fixémolo no comedor, fixémolo diante do hórreo. do barrio. Fixémolo nun Na parte de cachiño que atrás, queda sí. aquí na parte de atrás, que queda así como moi Debaixo recollidiño, do naranxeiro. debaixo do naranxeiro. E agora estámoslo facendo aquí ao lado do forno, Do forno, que a sí. verdad que é unha maravilla. O forno, supoño que se mantiña na estructura da casa. Sí, sí, toda a casa, o que é a estrutura, respetouse ao zen, as paredes, huecos, ventanas, portas, e, por suposto, o forno é o original que houve de toda a vida, non? É o mesmo que facedes un pouco na vosa carta, non? Respetar o 100% a tradición galega. A tradición galega e o ase, o produto. O produto o que nos podemos criar ou cultivar polos nosos propios medios o facemos. Eso que non? se pon en riba da mesa do fogar do Selmo, como dicíamos, é unha casa de turismo rural, pero tamén é un restaurante. Pódese combinar as dúas cousas, pódese combinar unha noite de turismo rural con unha comida, ou simplemente pódese vir aquí, sempre baixo demanda, o sea, Sí. sempre baixo Con encarga, previa reserva, sí. con reserva, pódese vir a comer ou pódese vir a cenar. Hoxe vedes a mesa un pouco baleira, a verdade, pero que Sí. todo o que se vai poñer en riba desta mesa estáse ou cociñando ou rematando de cociñarse no forno. No forno, efectivamente. Hai que dicir que o primeiro que hai na mesa, que son estas noces, son da horta. Sí, por suposto. O sea, o que hai en riba da mesa é da É horta. autóctono daqui da... Temos no forno unha empanada de millo, de xoubas, que iso vai ser cousa mala, De xouba de Rianxo, por suposto. Que iso vai ser cousa mala. Hai que probala, a ver, Non, a ver que non, nos di. pero de cousa mala irónico, porque penso que non hai cousa máis rica, Máis rica, sí. que, bueno, si hai como unhas bases, non, da empanada de millo. Bueno, que a mí me gusten, por exemplo, está de zamburiñas, está de berberechos, a de berberechos con cuncha Con cuncha, incluso, sí. pero a de xovas é moi rica, eu penso que están aí tétate a de xovas e a de berberechos, porque a xouba, o facela no millo vai perdendo Esa grasilla esa e grasilla filtrándose na masa. e vai untando a masa. E despois, como non, neste tempo de outono, ten que haber castañas. Efectivamente, estamos xusto no... Tedes castiñeiros? No momento, sí, temos castiñeiros centenarios, que xa había insertado ao final do meu avolo, bueno, veñen de non sei cantos anos. Xa se perdeu a conta. O sea, que incluso as castañas que vas poñer na mesa Sí, sí. son castañas daqui da horta. Daqui da zona. Na horta non están Ah, bueno, aquí son da zona. nunha Bueno, finca cerca de cerca de 1 kilómetro. pero voso, quero Sí, dicirche. noso, sí. Bueno, son un luxo, non? Bueno, é o que comentamos antes, intentamos pues, que o produto sea o máis natural e autóctono posible. Claro, supoño que o que chama máis a xente atención, lóxicamente, son os porcos celtas, Ajá. porque son uns seres vivos que están aí, vense, móvense, como vaya un poquinho de calor xa están os animales aí deitados, pero claro, hai moito máis que porco celta aquí, hai toda unha filosofía, non? De cultivo. Bueno, sí, o cultivo sempre pois lógicamente acolléndonos o tempo que nos queda e que podemos facelo, pois sempre temos leitugas ou pementos de padrón, pementos de roxos agora ou verdes, pementos de piquillo tamén. Cebolas, eu sempre me acordarei das vosas cebolas, porque nunha das ocasións Manolo, bueno, e Ana, que é parte da cociña tamén,
fixeron unha ensalada simple, era leituga, tomate e cebola, non tiña máis, era a ensalada máis básica. Sí. Pero como sabía que era cebola? É que Claro, perdimos o gusto moitas veces de, bueno, pois da facilidade que é moitas veces ir a un súper e coller, pois acostumas o padal a sabores que xa non son os auténticos. Xa son Falábamoslo co polo, cambiaos. O polo da casa, co galo de o curral. galo de curral. Falaba, claro, un galo de curral, un polo, non ten nada que ver. Son dous mundos diferentes. Totalmente. Un está ben para a trota, sí, para o día a día, pero cando queres comer algo bo, tens que apostar por lugares como, por exemplo, Fogar do Selmo, aquí en Urdilde, a 15 minutos de Santiago, nun lugar privilexiado, primeiro, porque está perfectamente indicado, e máis, se ti ves pola autovía, xa ves un cartel que pon Urdilde, cando te metes nese desvío, Esa rotonda, sí. xa aparece Casa Rural Fogar do Selmo, sigues dous carteles máis e estás en nada. Entón estás entre Noia e Santiago no medio, A mitad de camino. aí perfectamente colocado. Sí. Cando lle botamos o... Pregunto, Eu creo que debe estar Sí. no punto, sí. Ti me dirás, Vamos se a non ver, seguimos falando de pero- outras cousas, No, eu penso que Se non seguimos falando de outras cousas, mentre sai, estábamos escoitando como ese son do... Bueno, 2 minutos máis podemos llegar. 2 minutos máis, deixámolas aí. Ou 3 minutos. É curioso, o mundo do forno. Non sei se ti, pois, porque esta foi a túa casa natal, Sí, non? eu nací aquí. Sí. Ti sabías manexar un forno, pero para min sería un mundo completamente diferente. Sí, bueno, eu tampouco nunca manexei o forno hasta ahora últimamente, digamos. E Pero dalle bueno, outro é sabor, sencillo, coñer pero el dalle golpe, outro que non se sabor. pase, hai que controlar a Pero dalle outro temperatura. sabor completamente diferente á Totalmente comida. diferente, non ten nada que ver. Está, Que facedes no está forno, claro. neste forno? Bueno, pues sempre por encargo a empanada, que é un dos produtos que mellor agradece o forno. Facemos cordeiro ou cabrito ao forno, eso é Eso espectacular. é espectacular. Espectacular, non ten nada que ver con Claro, que non... co forno Cantas horas tradicional. pode estar o cordeiro, o cabrito? Bueno, o cordeiro non fai falta moito tempo, non? Non necesita moito tempo. Non necesita moito tempo. Non é tanto o tempo que pase como pode pasar, por exemplo, máis ou menos os tempos, supoño que sean moi similares os dos fornos convencionais, pero sí que é a madeira, O sabor, o calor, o aroma, o calor, é diferente sí, totalmente, sí. o calor constante. E facedes o cordeiro, facedes empanadas, supoño que claro, no outono a raíña do forno é a castaña, A castaña, sí. porque non ten nada que ver, Nada que ver. nada que ver. E claro, calquera tipo de asado así colle outro Colle sabor. un sabor diferente. Vamos a hacer Hai un que probarlo recordatorio. Hai que probalo. Vamos a hacer un recordatorio. Se queredes coñecer a Casa de Turismo Rural, o Fogar do Selmo, Casa de Turismo Rural, de Turismo Rural e restaurante, a excusa perfecta, por exemplo, é participar nos outonos gastronómicos. Sí. Os outonos gastronómicos vos levades 6 anos? 7 anos. Son os que leva Tour Galicia e nos empezamos no comenzo con eles é o 7º ano este. Pois é moi interesante o dos outonos gastronómicos porque son uns packs pechados xa, onde cada lugar oferta 2 menús diferentes. Si non lembro mal, o voso era bacallao, Bacallao ao forno. un bacallao ao forno espectacular, uns lombos xenerosos Sí, de bacallao con pataca panadeira, e outro menú, un menú A e un menú B, o B, ou A, como que irades, Sí, era unha selección Unha degustación de porco celta. Presa, secreto, solomillo, lomo, chuleta. E iso vai en un pack onde podedes elexir ou ben comida e noite, creo que é, ou noite, almorzo e noite, cena, estancia e desayuno. Sí, entón, eso vai pechado, mirades na página de Tour Galicia, escolledes Fogar do Selmo, que é un sitio espectacular, sobre todo para desconectar, parece mentira, sempre cho digo que a tan poucos kilómetros non digo aquí incivilizados, non, pero da cidade, non, da civilización, de repente, son 15 minutos, desconectes por completo. Sí, aquí ruidos estamos protegidos. Sempre hai algún que outro, pero vamos. Aquí os ruidos son bonitos, porque os ruidos son o dun can, ou os ruidos dos paxaros, ou ese sonido do chisporreteo da empanada no miramos forno. como está, Vamos mirando como vai. Que non se nos pase. Son uns ruidos que... Eu creo que xa vamos a tela
que a verdade é maravilloso. É case como cando para estas cousas de relax que se escoita o mar, que poñen sons de mar, eu penso que non hai mellor... Eu creo que debe espectacular. estar xa no punto. Espectacular. Isto vai queimar moito, ese é o Sí, problema. eso ahora hai que esperarlle un Problema. pouquiño, porque Penso que non vou poder catala, ese é o grave problema. Pero despois, máis tarde, sí. Eso vai ser o grave problema, porque eso está... A parte xa se está a formar como así como a costriña nos socos que quedan sen millo. Isto é maravilloso. É maravilloso de poder rematar unha empanada, o sea, facer unha empanada no forno. Isto é maravilloso. E, por exemplo, o outro exemplo que traía Manolo eran, como dicíamos, unhas noces, aquí abrimos unhas noces daqui do fogar do Selmo, unhas noces da horta. A min estas noces pareceme outro luxo, porque agora que estamos acostumados ás noces como grandes, moi blancas, incluso como medio dulzonas, esta noz galega é como un poquinho como máis brava. Como máis bravas. Pero ten máis sabor. Tamén lle falta secar un poquinho e eu agradecelo. Pero ten como moito máis sabor. Eu nesto herdeino de miña bisaboa, perdón, que unha das cousas que máis lle gustaban no mundo era facer isto. Coller un pouquiño de pan e noz. Xa está. Que máis necesitas para ser feliz? Un pouco de pan bo e un pouquiño de noces. Falemos da empanada. Empanada de millo feita aquí na casa. Sí. E millo tamén cultivado aquí na casa. O millo voso. E moído no moiño de regueiro, como se chama, de río. E que iba a dicir isto, onde moías o millo? Pois sí, aí meu pai teno bastante ben preparado e moemos ali. Tedes un moiño de río, sí. Un moiño e entón ali é onde facede a fariña. Sí. Bueno, pero isto é espectacular. Isto é espectacular. Entón, fais a masa da empanada de millo, a verdade, é como máis complicada, non? Porque hai que ir facendo como láminas finas e despois o que se fai aquí é enchela ou recheala de xoubas, neste caso falábamos, xoubas de Rianxo. O secreto de todo isto, bueno, é que é unha fariña espectacular, son unhas xoubas espectaculares, bueno, aparte de, como dicíamos, o pemento que ven da horta, as cebolas e demais, acábase de cubrir e a xoia de todo isto é rematalo no forno. No forno de leña daqui do fogar do Selmo, que estamos en Urbilde. Que máis pode pedir alguén? Ás veces nos volvimos tan exquisitos a hora de comer, non? Que digamos cousas tan espectaculares como, que tamén está moi ben, unha langosta, por exemplo. Pero a felicidade non está nunha langosta e tamén pode estar nunha empanada de millo como esta de fogar do Selmo. Non sei se a vedes ben, eu, ainda que volas enseñou antes Manolo, collo así porque isto queima. Mirade, por favor, que señora empanada. E esta cor solamente, e este aroma solamente posible cun forno como o que ten aquí. Este é un exemplo. Perdona, terás que probala. Atrevémonos xa. Unha esquiniña que vai enfriando. Vamos a atrevernos. Este é un exemplo, pero por exemplo, vouche apartar isto, o cocido de aquí é das cousas máis espectaculares que poda haber en cociña. A selección que falábamos de porco celta para... A selección que falábamos de porco celta para os outonos gastronómicos é maravillosa. E agora chegou o momento de probar esta empanada de millo cas súas xoubas. Que cor. Non te queimes, que está moi quente. Isto está moi quente. Pero despois... A ver. Está moi quente. Sí, non? Está moi quente, pero está deliciosa, Que rica. É diferente. Está boísima. A mí o que me gusta a empanada de millo tamén é que, pola súa forma, non admite, como, bueno, cando enfría un poquinho máis, pero non admite esas racións como perfectas. Non ten que ser, ten ese punto... por as vetas rompe por donde ten que romper. Isto é unha suma. Este plato é unha suma.
É unha suma dun bo millo, é unha suma dunha boa cociñeira, basicamente. Tamén ten que ver, está claro. É unha suma dunha boa cociñeira, é unha suma dunha boa xouba. E que queres que che diga? Tamén é unha suma do lugar onde se come. Porque comer isto aquí como que é un plus. Comer isto ao lado dun forno. Sí, é un conxunto de temas que engrandecen lóxicamente o sabor e o estar e disfrutar de unha boa empanada de millo. Bueno, e aclarar unha cousa, a mesa non se puxo aquí para nós, hai unha zona, o sea, aquí podese comer, non? Sí, aquí montamos normalmente mesas, sí. Aquí poden comer, pensando, 4 ou 5 personas, non? Ou incluso 6. 6 personas. 6 personas poden comer perfectamente. A verdad, con ese chisporroteo, primeiro da empanada e despois da leña, que máis se pode pedir? Casa de Turismo Rural, Fogar do Selmo, en Urdilde, a 15 minutos entre Santiago, o sea, a 15 minutos de Santiago ou a 15 minutos de Noia. Na metade, aí está o Fogar do Selmo. Miramos as castañas. Ai, as castañas, non podemos despedirnos, non, marchen que non nos quedan castañas. Aí nos quedan castañas, a min aínda me queda un cachiño de empanada que supoño que xa iría enfriando. Sí, xa van collendo que se está como na casa. Color. Van collendo boa cor. Poñémolas aquí para que se vexan. Que boa pinta. Eu sei que aos nenos de aquí do Fogar do Selmo encantanlle as castañas. Castañas feitas mentres que falábamos no Fogar do Selmo, aquí en Urdilde, nese forno de leña, un forno que eu penso que, bueno, cantos anos tiña a casa? Un eche deles. A ver, a casa temos documentación do ano 1825. Pois de por aí debe de ser o... Pero era casa antes porque era un cambio de herencia o que está na escritura que hai. Pois seguramente o forno xa estea de antes. Boas castañas, boas empanadas, boas noces, boa comida aquí no Fogar do Selmo, en Urdilde, a 15 minutos de Santiago. Ahora sí, Manolo, e despois as castañas. Tanto gusto. Tanto gusto.